Moi boa tarde, moitísimas grazas, amigos e amigas, por achegarvos hoxe ata aquí, ata o local da Asociación Cultural Alexandre Bóveda. E para aqueles que se cadra pois é a primeira vez, que saibades que temos aberto este local de luz a venres, a partir das 7:15 ata as 9 da noite, e que facemos actividade organizada por nós, pero tamén aquela que nos poidades propoñer e que para nós nos pareza que beneficia e que é, pois, para por, desde logo, no seu lugar o que é a cultura e a lingua galega. Entón, que saibades que estades na vosa casa. Moitísimas grazas por achegarvos hoxe aquí. E grazas tamén a persoa que nos acompaña, a Luís Bará, eu e desde a Sí, bueno, pode ser. Entón, empezo por iso. Aqueles que deixades que non está hoxe aquí en Mira Varela, hoxe mesmo me dixo, bueno, que quizás tamén nos, a veces non pensas nos demais, e que esta hora para ela que será moi tarde, decía que vamos a acabar as 10 da noite, para min xa non é posible, ás 6 da tarde, e penso que hai veces que o entusiasmo que ela ten, non? E esas ganas de contar, esa cabeza tan amueblada con toda a memoria, cando decimos que ela é a memoria de todo un século, a memoria das Irmandades da Fala, ben o sabemos, non? Os que a coñecemos, aqueles que temos falado con ela, pero a veces se cadra tamén, cando pensamos noutras cuestións, de como ando nos horarios, nosas posibilidades, neste caso as de Luís Bará, e ainda que no primeiro momento non, bueno, nos dixera que si, hoxe me decía que para min é moi tarde, e entón, bueno, xa dixemos que, por suposto, pois que nada, que ela está sempre de algún xeito con nós, porque tamén a impulsora e a que nos fixo traer á memoria multitude de cousas que tiñamos esquecidas. Así que nada, disculpada Elvira, que saibades que está perfecta como sempre, pero é certo que esta hora quizás será moi tarde para ela. E grazas a Luís Bará. Nós aquí en Alexandre Bóveda somos moi seguidores do seu blog, dese blog que se chama así, non desa esquecemento, que desde o ano 2014 ten aberto e que de algún xeito recolle algo que para nós tamén é un dos obxectivos primordiais, non? É a loita contra a desmemoria, a loita contra aqueles que quixeron agochar, a necesidade de poñer nomes ás víctimas, pero tamén de poñer nomes aos verdugos, de saber verdadeiramente todo o que sucedeu, de poñer, polo tanto, luz e taquígrafos. Luís Bará é neste momento deputado do Bloque Nacionalista Galego, foi director xeral de Creación e Difusión Cultural, e que desde aquel momento, naquel goberno, desde a Consellería de Cultura, se fixo xa un traballo fundamental baseado no que era a memoria, a necesidade de saber que é un acto de xustiza. E agora, cada vez menos, non? Nese sentido, sí que é certo que loitamos contra o tempo, que non temos todo o tempo do mundo, a necesidade de ir a falar con esa xente que parece que está ali esperando que alguén lle pregunte. Esas persoas maiores que sufriron, que viron sufrir os seus. E ademais, este blog e agora este libro que agora se presenta, e que eu, cando souben que o facían, o convertían en libro, en papel, xa lle dixen a Luís, tes que vir Alexandre Bóveda, non busques outro lugar, porque para nós eso era fundamental. E xa digo, poñer a memoria, facer, loitar contra a desmemoria, facer tamén un homenaxe á resistencia, a todas esas persoas que foron capaces de ser solidarias, cando ser solidario, cando poñer flores, me contaba hoxe unha persona da xunta directiva de Alexandre Bóveda, non, como súa nai pasa uns días no cárcere simplemente porque vai poñer flores ao cemiterio. Por lo tanto, temos que decirlo, e hoxe o podemos decir, ainda que é certo que seguramente nin siquiera moi alto, non é iso, non temos medo porque somos moitas, porque senón as forzas da represión, é certo que de outro xeito, pero aí siguen. Entón ese berro dunhos mozos de Monte Alto e que chegou a todo Galiza, de non temos medo, temos fame, pois esa ainda sigue sendo un berro para hoxe. E xa vos digo, este traballo para min tamén ten algo especial, e é que se loita contra a desmemoria e, sobre todo, poñendo en evidencia toda a represión sufrida polas mulleres que foron asesinadas, pero por aquelas que foron violadas, por aquelas que foron humilladas, por aquelas
que sufriron tanto, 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 e a veces, verdaderamente, sobre elas se cubreu un silencio terrible de épocas escuras, pero que cando chegou eso que eles chaman democracia, tampouco fomos capaces de sabelo todo. E compren personas como Luís Bará. O Bloque Nacionalista Galego, por medio de Luís, ven de presentar unha iniciativa no Parlamento Galego para que se cree a Comisión da Verdade, para ter un arquivo da memoria histórica de Galicia e para que a illa de San Simón sexa a illa da memoria. A propia ONU ten dito o Estado español, e neste caso tamén pola parte que nos toca o goberno galego, que compre reparar o que sufriron as víctimas, que non se está a facer, e que compre tamén garantir que eso non se repita, e que, polo tanto, se necesitan políticas activas de memoria, políticas activas de xustiza. Para iso está pensado este libro, non desa esquecemento, relatos do xenocidio fascista en Galiza, da resistencia e da solidaridade. Grazas a vos por achegarvos, a ver se somos capaces de que logo podamos establecer un diálogo, e grazas a Luís por estar aquí, pero tamén por empezar ese blog con todas esas ganas de saber e de poñerlle cara e tamén saber todo ese dolor de tantas mulleres que sufriron por facer ese traballo a través do blog e que agora o temos en libro. Cando queiras máis. Vou falar de pé que me vedes mellor e eu tamén vos vexo a os, que está un pouco isto en claro escuro. Ben, pois a verdade é que eu o que máis sinto despois de escribir este libro é gratitude, gratitude cara a todas as persoas, desde logo, que me axudaron a escribilo, porque eu creo que este é un libro coral no que eu intento transmitir, é algo moi complicado, toda a dor, tamén todo o amor, toda a solidaridade, todo o compromiso, toda a loita de miles de persoas e das voces que me falaron a min, que teño que decir que foron voces principalmente de mulleres da miña Vilaboa natal e de outros lugares de Galiza que me contaron o que pasara nas súas casas. Eu tive unha sensación, ademais, de que moitas desas mulleres levaban décadas, case 80 anos, agardando que alguén petase na porta para abrirles a casa, para abrirles as súas vidas, as súas historias, a súa dor, para contarles o que pasaron. Iso pasou, me sentino en varias ocasións. Tamén sinto gratitude, desde logo, a outras persoas que me axudaron tamén a facer o libro. Sempre fago mención porque eu creo que cando se publica un libro hai que procurar que sexa unha edición coidada nos detalles e que sexa tamén visualmente atractivo, e teño que agradecerle desde logo ao maquetador, ao diseñador, a Ismael Calvo, que fixera este traballo tan fermoso, creo eu, e tamén teño sorte de ter esta maravillosa portada, que é un cadro de Leopoldo Novoa, pontevedrés, como a min, que son agora pontevedrés de adopción, porque eu son de Vilaboa, que grazas a Susana, a Sona Carlson, a súa viúva, pois puiden poñerlo nesta portada, porque ele tamén protagoniza unha das historias do libro, e debolle tamén a Xurxo Lobato, que está por aquí presente, non teño as gafas postas, non o vexo, que está por ali atrás, que me cedeu tamén a reproducción do cadro, que é unha reproducción absolutamente perfecta dun cadro que está agora precisamente nunha exposición en Ourense. E tamén a dúas persoas que teñen moito que ver co libro, que son Xosé Álvarez, un historiador pontevedrés que fixo Pontevedra nos anos de medo, que para mí foi unha especie de consultorio histórico para aclarar dúbidas e para corregir posibles erros, e tamén unha escritora e xornalista que está aquí presente, que é Monse Fajardo, que escribiu Matriarcas, escribiu tamén un texto de Matás, que foi como unha especie de consultoría da memoria, non? Porque eu creo que ela fixo algo no que eu intentei inspirarme, que é intentar escribir un libro desde unha perspectiva diferente, desde a perspectiva das víctimas, achegándose, en vez de contar un relato distante, un relato frío, un relato demasiado ecuánime, non? Demasiado obxectivo, demasiado neutral, intentar poñerse do lado das víctimas, contar do punto de vista das víctimas e facer un relato máis cálido, máis cercano, máis próximo. E desde logo tamén a xente do IEM, Instituto dos Estudos Miñorás, que foi quen fixo de editora do libro, que na práctica é unha especie de autoedición, non? Pero eles puxeron o carimbo e a editora, e colaboraron tamén. E despois a asociación da que eu formo parte, que é a Regaduxa, a Memoria Histórica de Vilaboa, que é a que está detrás
de todo o labor que estamos facendo no noso Concello de recuperación da memoria histórica. E tamén porque este libro, podemos dicir que non é unha edición comercial, é un proxecto de carácter máis social, porque os beneficios que poida ter a venda do libro vanse destinar a un proxecto que se chama o Bosque da Memoria, que imos facer nun terreo que está xusto ao lado do cuartel militar actual de Figueiredo, que foi cárcere franquista, e o Bosque da Memoria quere ser unha homenaxe ás persoas que estiveron ali presas, pero sobre todo ás súas familias, as nais, as irmás, as compañeiras deses homens que estaban ali presos, que se trasladaron desde moita distancia para vivir ali na contorna, para levarles alimento, para levarles comida, para levarles sobre todo alento e amor para sobrevivir a eses días de terror. E tamén a xente da contorna de Vilaboa, que lles axudou, que foi solidaria con eles. Nuns tempos, sempre o decimos, e tamén no libro aparece claramente refletido, en que a solidariedade, e tamén grande parte do compromiso de loita tivo o nome de muller, pero a solidariedade, desde logo, tivo o nome de muller, e no libro aparece continuamente, non? Eu sempre o procuro nas presentacións falar de algunhas citas que a mí me foron de moita inspiración para escribir o libro, e que eu creo que tamén de alguma maneira axudan a transmitir o que se quere contar aquí, non? Unha delas é dunha muller de Carril, Carmen Meaños, a Carrilla. A Carmen mataron o pai o 15 de agosto do 36, foron a buscar a casa os falanxistas de Vilagarcía, e levárono de noite, deronlle un tiro e deixarono tirado na rúa, e a súa muller, Manuela Buin, que tamén protagoniza un dos capítulos do libro, saiu detrás e encontrouse co cadáver tirado no medio da noite, e xa vos podes imaginar o impacto e o terror, non? E o medo e a dor que supuxo ese feito, e Manuela Buin acabou encerrada no sanatorio mental de Conxo, e ali morreu moi nova. Eu vexo en Manuela Buin desde logo unha víctima tamén, que non aparece en ningún registro, porque as mulleres non aparecen en ningún registro de víctimas. As mulleres están na memoria oral, por iso é tan importante recoller a memoria oral. Pois ben, Carmen Meaños, a filla de Manuela e a filla de Antonio Meaños, nunha entrevista que se lle fixo no proxecto Nomes e Voces, dixo isto: as que pasaron, as que quedaron, iso nadie o sabe. As que pasaron, as que quedaron, iso nadie o sabe. Isto estamos falando de que a dor foi interminable, de que non foi só a dor do momento do asesinato, dos días de cárcere, dos días de persecución, dos días de rapa, dos días de violación, dos días de aldraxe, deses anos, senón que foi unha dor que se prolongou no tempo e que durou días interminables, anos e anos de silencio, de esquecemento durante a ditadura e despois. Porque tamén decimos que o peor que se pode facer coas víctimas é condenalas ao esquecemento. Que o esquecemento é xa a definitiva e última morte das víctimas, é a enorme, a grande injustiza que se pode cometer con elas. E con esta frase ten moito que ver outra que lle escoitei nun documental a unha historiadora andaluza que estivo presente en Pontevedra, que dixo: o fascismo tivo moitas formas de matar, unha delas foi o silencio. O silencio tamén é unha forma de matar, ten que ver con iso que decía antes, non? Con esa morte definitiva das víctimas. Por iso non se pode justificar de ninguna maneira que nun regime que se di democrático, e que ademais lle debe moito a todas as persoas que loitaron por valores que hoxe se reivindican como parte da democracia, que esqueza, que deixe tiradas nas cunetas, nas foxas comuns, a todas as persoas precisamente que se comprometeron, que loitaron, que sufriron, que deron a vida en moitos casos por eses valores, por valores de liberdade, de democracia, de solidaridade, tamén por defender a Galiza. Por lo tanto, eso é unha enorme injustiza. E por iso tamén decimos sempre que a memoria, por lo que din algúns, é un deber ético e político absolutamente principal e prioritario, que non se pode adiar, que non se pode deixar de lado, que non se pode postergar por outras causas que poidan parecer hoxe máis útiles ou incluso máis rendíveis. A memoria é absolutamente central e prioritaria e principal, porque ao final a memoria non é só unha mirada nostálgica cara atrás, ninguna necesidade de saber o que pasou. A memoria é unha necesidade para hoxe, para construir hoxe unha sociedade e un futuro mellor para o noso país, con ese exemplo, con esa herdanza, con ese legado que nos deixaron todas as persoas que temos que reivindicar. E por último, outra cita que di, este é dunha loitadora antifascista, Trinidad Gallego, que dixo tamén nunha entrevista que fixeron nun documental: o das mulleres
ten que quedar escrito para a historia, porque non está en ningún documento oficial. Por iso a veces fago unha crítica, perdón, os historiadores que están presentes na sala, de certos estudos, sobre todo do ámbito académico, que non valoran a súa xusta importancia a memoria oral, porque les parece que non é absolutamente fiable. Pero tampouco son fiables os documentos oficiais, fundamentalmente son documentos de parte dos militares que falan de mortes por hemorraxia interna e de moitas outras casos de morte. Por lo tanto, hai que ter moito cuidado con a documentación oficial, tamén coa memoria, pero entre todos as cortes podemos construir un relato máis ou menos axustado e verdadeiro. Pois ben, di ela, o das mulleres ten que quedar escrito para a historia. Interésame que quede o das mulleres, porque o dos homes escribiuse sempre. O dos homes escribiuse sempre. Ben, iso daría pé a unha discusión, pero eu creo que ten moita verdade detrás o que di esta muller, non? E como a min tamén me interesa moito o das mulleres, no libro, ainda que hai un capítulo que se chama Rosel das Silenciadas, que está centrado exclusivamente na reflexión sobre as mulleres, e tamén na loita, no compromiso, na solidariedade das mulleres, o das mulleres está presente en todo o libro. Entón, eu gustaríame lervos un par de anacos do libro que intentan reflectir o que quero contar e a necesidade de contar a historia das mulleres, ainda que podemos ver primeiro o vídeo despois. Ben, hai dúas figuras centrais no nacionalismo galego que son Alexandre Bóveda, o gran líder do Partido Galeguista, e hai outra persoa tamén que traballou directamente con Bóveda, que é o fillo desta muller, que mataron en Pontevedra. O fillo desta muller mataron en Pontevedra o 12 de novembro de 1936. Entón, como eu creo que a historia de Alexandre Bóveda e do fillo desta muller, de Víctor Casas, é máis coñecida, eu procurei contar a historia de Amalia e de Cinta Rei. E a historia desta fotografía, que me parece unha historia terrible de dor, pero tamén de amor e de loita, non? Entón escribín no libro un artigo que se chama Amalia Álvarez, que se enamorou cantando. Entón leamos. Ten que ver con esta fotografía. A Caeira era un lugar maldito, marcado no mapa de cicatrices da familia. As crianzas tiñan prohibido pasar da fonte da estrada de Campañó. Só ían ela e Cinta, camiñando desde a casa de Andurique, en Poio, até o Piñeiro tinxido de sangue. Facían as dúas a travesía da dor e do espanto, no mes de agosto, no mes de novembro, para lembrar en silencio a Víctor e a Alexandre. A fotografía fixérona nunha daquelas visitas. Era no tempo das vaguas, no tempo do sal. Cinta viaxaba en tren desde a Coruña e pasaba uns días na casa de Poio, a menos de 1 kilómetro do lugar prohibido para as crianzas. Pasaran tal vez xa 10 anos dos asesinatos e Cinta volvía invariablemente a Pontevedra, a Poio, para visitar a Amalia, para ir a Caeira e a San Amaro. E as crianzas celebraban a chegada daquela muller miúda e doce e sabia, aquela muller que lles contaba contos e falaba baixo, coa nai, nun cuarto tamén infranqueável, un cuarto e unhas palabras tamén prohibidas para as crianzas. Aquel 17 de agosto dos anos 40 fixeran as dúas o camiño soas, desde a casa de Andurique, o kilómetro 1 da estrada de Campañó, ata o Piñeiro tinxido de dor. Amalia gustaba da fotografía, conservaba a cámara coa que fixera as fotos de Alexandre e as crianzas, e levouna con ela para fixar na memoria aquel lugar, aquela estampa, aquela dignidade de Cinta Rei, muller miúda e doce garimosa tocando o Piñeiro. E foi tal vez aquel día cando colleu as cascas que Amalia guardou nunha gaveta tamén prohibida para as crianzas, os anacos do Piñeiro onde verteu tantas vaguas prohibidas, tanto sal, tanto amor. Naqueles días fraternos en que viña Cinta da Coruña, tamén ían as dúas ao cemiterio de San Amaro, primeiro ao panteón de Josefina Ruti, onde trasladaran os restos do fillo de Cinta, Víctor Casas, asasinado no Piñeiro da Caeira o 12 de novembro de 1936, e logo a tumba do home da Amalia, Alexandre Bóveda,
asasinado no Piñeiro da Caeira o 17 de agosto de 1936. Ían as dúas soas, enloitadas, silenciosas, ignorando as miradas esquivas, os murmurios, os acenos, afogando a xenreira que sentían, a ira que lle nacera no peito a Amalia o día en que unha que tiña por amiga lle cuspira no velo do loito na rúa do Oliva e lle dixera: aí vai a muller dun asasino. Un 17 de agosto nos anos 40 reuninos a todos e faloulles do pai, Amalia. Díxolles que non morrera, que o mataran por querer a Galiza, por defender o seu país, que nunca cresen o que lle dixesen fora, que o seu pai era un home bo. Contoulles que se enamorou del cantando na Polifónica, daquel rapaz baixiño e serio que chegara de Ourense e falaba sempre galego, que foron de viaxe de noivos a Portugal e viviron primeiro nunha casa do Burgo en Pontevedra antes de trasladarse a casa de Poio en Andurique, que ian ver o fútbol os domingos ao campo do Eiriña e que lle encantaban os paseos en barca polo Lede, que el lle falaba con entusiasmos das súas arelas de progreso e liberdade para Galiza, do pan e do traballo para a xente humilde, que quería un país onde os nenos e nenas puidesen vivir lelos como os seus fillos, que os mozos e mozas non precisasen emigrar para vivir con dignidade. Contoulles que fora o seu pai, faloulles del cos ollos brillantes de vagos e de orgullo, mas non lle lo dixo todo. Non lles dixo que estivera no goberno civil ata o último momento, defendendo a Galiza e a República, que cando os militares xa tiñan tomado a cidade, díxolles aos que estaban con el que fosen para casa, que el ficaba ali para cumprir o seu deber. Que na última hora, na madrugada do 17 de agosto, no cárcere da Escola Normal, cando acompañaban os amigos e familiares, era el quen os consolaba: sede valentes. Que a ela non a deixaron ir, que non puido despedirse del, que o levaron esa noite nunha camioneta pola Ponte da Barca e que desde ali puido ver as primeiras luces do amencer a casa onde dormían os seus. Despois daquel día non falou máis do que pasara. Guardou no fondo da gaveta as cascas do piñeiro, a foto de cinta, a botella de viño do Porto que mercaran ela e Alexandre e que tiñan guardada para algunha celebración que non chegou. E no medio do silencio, das voces baixas e do tempo do sal e das prohibicións, mantívose en pé, con coraxe e orgullo, e seguiu facendo camiño, a andaina da Caeira cando xa cortaran o piñeiro, cando xa non estaba cinta, a andaina de San Amaro sen miradas cómplices e sen vaguas, o camiño da vida toda, enchendo o Madeiro, levando con coraxe a bandeira polos dous, no monumento da Caeira, no da praza de Curros Enríquez, nas homenaxes e celebracións que foron chegando, nas que foi feliz, aínda que non puidese abrir aquela botella do viño do Porto, cando tal vez abriu a gaveta para coller o pano e levar con ela as cascas do piñeiro. Ben, como vedes, que pequeno. Non se pode. Podemos ampliar un poquillo. Bueno, esta foto coñecedela, como vedes, o que quixen contar, logo falase de Alexandre, falase de Víctor, pero sobre todo falase de Cinta e de Amalia, non? Como tiveron que, o que decía a Carrilla, non? As que pasaron, as que quedaron, iso ninguén o sabe. Pero elas foron valentes e foron a ese lugar e fixeron esa fotografía que é un documento de memoria absolutamente excepcional, valiosísimo. E por iso decimos tamén no libro que o feito de ir ali, de facer esa fotografía, é un acto tamén de coraxe, de loita, de rebeldía e de denuncia, non? É un feito de denuncia do franquismo, porque esa fotografía ten moito valor histórico e, desde logo, humano e sentimental. Ben, esta imaxe é moi coñecida, sobre todo na Coruña, como teño algúns temas coruñeses, desde logo, hai unha familia que a min sempre me conmoveu moito, sobre todo cando coñecín a unha das súas integrantes, que é a familia Albajar. E a familia Albajar, gustaríame que se estivese aquí Elvira, porque seguro que ela nos podría falar deso, non? Que era unha familia republicana e galeguista da Coruña, non? Tiña unha pola republicana polo pai e unha por sí. Eran amigos, te digo eu que son familia de Vila. Sí. Eran íntimos. Despois estaba a pola nacionalista, a pola de unha muller absolutamente excepcional que foi Amparo López Gea, que eu escoitelle falar por primeira vez desta muller no ano 2007 a súa filla, como se chama, Teresa Albajar,
nun acto que tivemos no principal, que aparece despois tamén nunha das imaxes do de Santiago, como Mulleres con Memoria. Fixo ali un discurso absolutamente luminoso, non? Dunha lucidez impresionante. E falou da súa nai, que foi absolutamente conmovedor o que dixo ali desta muller, non? Que tivo que sobrepasar todo ese tempo tamén de dor, de sufrimento, de exilio, e como se mantivo fiel a Galiza, se mantivo fiel ao Partido Galeguista e seguiu en Cataluña, en Barcelona, defendendo o Partido Galeguista, axudándolle aos militares galegos, os soldados galegos que estaban no frente de batalla, e ata o último momento, como morreu no ano 42 o Montalbán seguiu defendendo a Galiza e o nacionalismo galego, non? Foi unha muller que me impresionou. Pois ben, esta fotografía eu creo que é unha fotografía absolutamente simbólica do que significou o fascismo, non? Do terror e da crueldade e da inhumanidade do fascismo, e tamén é moi simbólica porque demostra que o fascismo matou desde logo a miles de persoas, non? Foi un xenocidio, pois o subtítulo do libro Relato do xenocidio fascista en Galiza foi un xenocidio porque eliminou, como xa estaban as directrices do golpe de Estado, non? A, digamos, a xente militante dos partidos de esquerda, dos partidos nacionalistas, de toda a xente que defendía a República, que defendía a Galiza, perseguiu na consaña, pero eliminou os principais cadros dirixentes tamén e dirixentes políticos do país, non? E esa fotografía é moi representativa, porque aí está o máximo dirixente militar de Galiza, o alcalde da Coruña, o gobernador civil da Coruña e Juana Candevieille, que era unha muller tamén moi comprometida co feminismo e co republicanismo, non? Entón, esta fotografía dou pé a un texto, máis breve co anterior, vou ler tamén, que di así: asasinar a República. Hai imaxes que resumen o relato xenocida do fascismo de Galiza, a vontade de destrucción, de aniquilación do contrario, de dominación mediante o terror. Son imaxes que contradín versións da historia que falan de Galiza como un territorio conquistado, sometidos en resistencia, no que houbo desde o primeiro momento unha adhesión entusiasta ao novo regime. A realidade é moi distinta. A Galiza republicana e galeguista foi arrasada polo fascismo. Miles de persoas foron asasinadas nos meses que seguiron o 20 de xullo, data en que os militares se levantan no noso país contra a República. A maioría eran dirixentes políticos e sindicais, militantes de partidos de esquerda, cuxas vidas e nomes agardan aínda no silencio da historia. Tamén foron asesinados destacados dirixentes políticos, entre eles os 4 gobernadores provinciais: Francisco Pérez Carballo, que está nesta fotografía, o home de Juana Candevieille, Gonzalo Acosta Pan, que era o gobernador de Pontevedra, Ramón García Núñez, o de Lugo, e Gonzalo Martín Mars, o de Ourense, e os alcaldes de Coruña, Santiago, Vigo, Ourense e Ferrol. Foron víctimas da barbarie fascista altos cargos militares que permaneceron fiéis á República cando menos non se sumaron ao levantamento. Hubo moitos militares tamén que se mantiveron fiéis á República. As mulleres de ideais de esquerdas e as que tiñan relación de parentesco con militares republicanos foron perseguidas con saña, asasinadas, torturadas, encarceradas e sometidas a agresións sexuais e a castigos e vexacións machistas como a rapa do cabelo ou a tatuaxe da pel. A fotografía corresponde á celebración nos cantóns da Coruña do 5º aniversario da República, o 14 de abril de 1936, presidida polo gobernador civil Francisco Pérez Carballo, de 25 anos, militante de izquierda republicana, á dereita da fotografía. Acompáñanos no estrado, de esquerda a dereita, Alfredo Suárez Ferrín, alcalde da cidade, militante de Unión Republicana; o xeneral de división Enrique Salcedo Molinuevo, xefe da 8ª División Orgánica, Galiza, Asturias e León; Juana Candevieille, de 26 anos, bibliotecaria, esposa do gobernador civil desde marzo dese mesmo ano. Situado detrás da parella, con barba, o xeneral Rogelio Caridad Pita, gobernador militar da Coruña e xefe da 15ª Brigada de Infantería. Os 5 foron asasinados despois do 20 de xullo de 1936 nunha secuencia de 4 meses. Pérez Carballo, que levaba 4 meses no cargo, foi fusilado o 25 de xullo. A súa muller, Juana Candevieille, foi secuestrada, torturada e asesinada en Raba de Lugo o 18 de agosto. O 30 do mesmo mes era acribillado no campo da Rata o alcalde da cidade, Alfredo Suárez Ferrín. O
Os militares Enrique Salcedo e Rogelio Caridad Pita serían sometidos a seños consellos de guerra e fusilados no castillo de San Felipe o 9 de novembro de 1936. Foi así como se instaurou o terror. A historia da noite. Para miles de persoas comezou o tempo da dor, do silencio, da ausencia, do espolio, da carraxe. Para outras foi o momento das celebracións, dos desfiles, dos cánticos, das homilías, de moitas cousas máis. O tempo da victoria tinsida de sangue e de odio. E remato con unha última fotografía dunha muller ou dunha familia que é esta, Mercedes Madalena. Ben, hai moitas mulleres invisibles, non? Que desapareceron por completo da historia, que se marcharon ao exilio, por exemplo, ao desterro, e non quedou nas listaxes das víctimas, mesmo en investigacións bastante exhaustivas como as de nomes e voces, nem sequera o registro dos seus nomes. A esta muller, a Mercedes Magdalena, mataron o irmán, Juan Madalena, que era un dirixente agrario da parroquia de Lérez, en Pontevedra. Entón, eu escribí en esta historia, que eu creo que tamén resume moi ben o espírito do libro, non? Que di, hai imaxes que contan historias. Porque cando decidiu esta fotografía nunha exposición que fixeron a Asociación Cedofeita de Lérez sobre as mulleres lerezás, impactóme moito a expresión do rostro de Mercedes, non? Cos seus fillos antes de marchar para América. Hai imaxes que contan historias, imaxes que falan, que berran, que claman, que proclaman, que reclaman xustiza desde unha distancia de séculos, imaxes que feren os ollos coa súa dor de cristais rotos, imaxes que negan o silencio e brillan co sal das vaguas, imaxes como cicatrices cosidas nas mans, nos ollos, na memoria imborrável de nenas de 7 anos, imaxes fechadas nun barco que saíu da Coruña ou de Lisboa, non hai certeza, coa nai e os 3 fillos en 1937, con destino a Buenos Aires. Hai imaxes que contan historias, porque non son apenas estampas dun álbum familiar, son retratos que fican atrás para seguir falando, para non calar nunca. Imaxes do silencio e da ausencia e da amargura, e tamén da derrota. Fotogramas en branco e negro dun tempo sen badaladas e sen cruces. Hai imaxes que contan historias agochadas tras as vaguas, gardadas en gavetas durante décadas como actas dunha verdade proscrita, soterrada, negada, clamor contra o silencio, contra o esquecemento, contra o baleiro implacável e frío da historia, contra a aldraxe e a mentira, contra todas as mortes por hemorraxia interna, inscritas con letra falsa nos arquivos oficiais. Esta é a historia de Mercedes Magdalena García, a muller da fotografía, escrita no libro do esquecemento. Comezou no verán do 36, ou moito antes, en Pontevedra, nos anos 30, cando a República alumeaba soños de xustiza en Lérez, entre Ponzóns, en Alba, na casa familiar do Castelo. Eran anos de solidariedade, de labor fraterno, de empresas colectivas como a Caixa Rural, a Mutua Gandeira, a Juventud Lerezana, a Federación Agraria e moitas outras. Ali estaba Juan Madalena García, o seu irmán, era labrego, dirixente agrario, home de conviccións e de compromiso. Estaba casado e tiña 3 fillos. Cando o mataron de hemorraxia interna, tiña 36 anos e moita vida por vivir. O seu corpo desfigurado apareceu na mañá do 10 de setembro de 1936 no lugar da Gándara, parroquia de Lérez, no camiño que percorrían as mulleres que levaban a vila o alimento e as novas do terror. O nome e a historia da muller e os fillos de Juan Madalena permanecen no silencio, agardando. A historia da irmá de Mercedes Magdalena, a muller desta fotografía, ficou atrapada nunha fotografía, e tamén no relato da súa filla Mercedes Esteve Magdalena, a nena do lado esquerdo do retrato, que tiña 7 anos, cando en 1937 colleron un barco en Coruña ou Lisboa, non hai certeza, cando subiron no vapor Antonio Delfino rumbo a un exilio do que nunca voltaron. Despois de que mataran a Juan Madalena, os seus irmáns Ángeles Severino e o cuñado Constante, o marido de Mercedes, sen tempo para as vaguas e para o dó, sentiron aquel medo antigo que o circundaba todo, porque eles tamén eran labregos e humildes e combateran na mesma causa. Os homes fuxiron a Portugal e desde ali a Buenos Aires. Mercedes ficou soa na casa de Lérez, con 3 fillos, con toda a dor, a da morte e a da ausencia. Foi daquela cando fixo a fotografía, antes de embarcar cos fillos para América.
No tempo do loito, mirou fixamente a cámara e púxose a contar a súa historia. E nada máis. Xa como remate, imos poñervos un vídeo, está por aquí. Un vídeo que fixemos un pouco recollendo a... Esa é a canción da cárcel. A canción da cárcel. Claro. Te podes má cantar, que esa é preciosa. Gustou. Non, unha pequena aclaración, porque ten a súa historia tamén este vídeo, e sobre todo a música. A música gravouna, a cantiga que se canta aquí, gravouna Leilía, concretamente Monse Rivera de Leilía, nunha recollida que fixeron, descubriron unha muller que se chama Herminda Miramontes, que ou estaban aí pensando se sería dos Miramontes, desa muller excepcional que foi María Miramontes, que falo tamén no libro, por suposto, non? Nunha fotografía, explicando unha fotografía da entrega do Estatuto en Madrid, onde está unha única muller, que é María Miramontes, da que eu digo que foi a muller que teceu unha patria, non? Porque realmente fixe un traballo absolutamente descomunal e xente non está suficientemente reconhecida, ya que grazas a todo o labor sobre as medidas irmandades agora é moito máis reconhecida e valorada. Pois ben, Herminda Miramontes canta unha canción que fala dos presos que están agardando que os leven a matar. E canta esa canción e despois o Grupo Paradeiro fixo unha versión xa gravada, non? Entón, puxémoslle esta banda sonora a esta presentación en vídeo coas imaxes publicadas no libro. A ver se pode. Na entrada da cárcel non te poñas a chorar, ai, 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 onde non me quitas pena, ai, non me veñas a dar, ai, alumeame, niña, alumeame, lunare, ai, ai, alumeame, niña, que me van a pasear, ai, ai. Aunque estou preso na cárcel, non teño pena por eso, nin deixo de ser quen son, nin son o primeiro preso, ai, la, la. Preso na cárcel estou, arrimado a unha columna, e ti non me ves a ver, corazón de pedra dura, ai, la, la.
momento que queríamos comentar. Facía antes Luis referencia a un traballo que fixemos, un pequeno desplegable sobre as Irmandades da Fala, porque claro, estamos a falar agora da represión e da dor, pero Elvira Varela sempre fala de que nunca lle podemos perdonar, porque esa xeración que tanto tiña traballado por Galiza, todas esas mulleres e homes que entenderon que o galego, a nosa lingua, era fundamental como lingua de cultura, pero como lingua de lecer, como lingua para a economía, como lingua de progreso, todo iso rompeu o fascismo, non? E por iso non esquecemos e non perdonamos. En ese pequeno despregable que nos quixemos poñer aí tamén a cara e unha pequena biografía de tres mulleres que para nós eran fundamentales e que hoxe falamos un pouco. O caso de María Miramontes, porque a veces só falamos como a muller de Ángel Casal e ela moi nova está nas Irmandades da Fala. Parece ser que é aí onde comeza Ángel Casal. Por tanto, esa moza nova que xa se sinte con esa ansia galeguista. E logo unha mestra, Elvira Bao, o papel das mestras e dos mestres fundamental nese momento das Irmandades, e ben non sabía o fascismo, non? Un folleto que o sábado pasado foi o Día das Artes Galegas que a Real Academia de Belas Artes instalou fai 3 anos e que este ano dedica a Maruxa Mallo. Logo, se queredes levar este folleto, Maruxa Mallo escribe para La Vanguardia no ano 1938, xa ela desde Bos Aires, en varios artigos que titulaba Un relato veraz de la realidade de Galicia, e di: ao mesmo tempo que colgan a Cristo nas paredes das escolas, aparecen polos montes as estradas, as praias, os cadáveres dos mestres. Entón tamén é iso como o fascismo, é contra a clase obreira, que non sabemos na Coruña, contra todo o anarquismo, contra os cadros que verdadeiramente eran fundamentales nese progreso, pero tamén contra os mestres e contra as mestras. E ese papel que vos decía das Irmandades, falamos de María Miramontes, falamos de Elvira Bao e falamos de Amparo Lopellán, non? A primeira muller que se afilia ao Partido Galeguista na cidade da Coruña, que mantivo sempre ese compromiso, non, coas ideas, co nacionalismo, coa defensa de Galiza. Se logo queren escoller algún deses folletos. Agora vos nos diredes. Se non queredes falar, non pasa nada, falamos despois. É un libro emocionante, un libro duro, moi duro, conta historias terribles tamén. Quizás eso que, como o corpo das mulleres en tantas guerras, campo de batalla, non? Que quizás o que hai, e é por iso que os seus nomes en ocasións quedan aí agochados, forman parte dese sufrimento que só nos toca por ser mulleres. Intentei contar as dúas caras, non? A cara do terror e a brutalidade do fascismo, non? Que a veces increíble, non? Que chegasen a eses extremos. E ao mesmo tempo tamén sempre me interesou moito buscar exemplos, e hai moitos no libro de coraxe, de compromiso, de loita, de solidariedade, de amor, non? Que foi tamén sentimentos e compromisos que apareceron aí, non? Entón, nese sentido, eu creo que é un libro onde hai unha parte emocional moi importante, pero tamén unha parte política que ten moita presenza, non? Por reivindicación precisamente deses ideais e dese compromiso que, como decía antes, é necesario, máis que nunca hoxe, cando están ameazados moitos dereitos, moitas liberdades, moitos principios, e hai que dar esa batalla política, ideolóxica, contra a dereita e contra os inimigos de Galiza, non? Que son moi fortes, están moi organizados. Sí, ali surge despois. Sí, no. O tema da illa de San Simón, que en un momento dado, sobre todo en el partido, quiso se convertir nun santuario, un espacio dedicado á memoria, e de feito todos os anos, ali se vai a recuperar un pouco o non esquecemento, non? E como está ahora o tema da illa de San Simón? Ben, nos cando estivemos no goberno, vimos claro que había que ter un espazo simbólico da memoria en Galiza, e parecernos que San Simón tiña todas as cualidades, non? As condicións, a pesar da dificultade de acceso, pero parecernos que era un lugar moi simbólico, porque foi cárcel durante 7 anos e foi un lugar de terror que non podedes imaginar, porque a veces hai tantas visións de San Simón tamén pola
eu falo diso no libro, non? Do arquivo gráfico que deixou Damos ao Carrasco, non aparece moitas veces que víamos ir unha fotografía, por exemplo, de Xosé Vieite coa súa filla Ana, con Ana Vieite, que é unha base preciosa, non? Dun home preso coa súa filla na illa. A fotografía que aparece a continuación no vídeo é a fotografía que viu Ana 70 anos despois, cando fomos a San Simón, o primeiro ano da memoria, e viu a fotografía do seu pai colgada e quedou a chorar. Bueno, foi unha escena impresionante, non? Pois ben, nós denominamos a San Simón a Illa da Memoria porque queríamos que tivese esa función simbólica de espazo central da memoria de Galiza. E o primeiro que fixo o Partido Popular, entre outras cousas, foi eliminar a Illa de San Simón como Illa da Memoria e inventaron unha cousa moi paradóxica, non? Que era convertir unha illa do pensamento. Puxeronlle a Illa do Pensamento, que el conselleiro efímero que tivemos aquí, que era, estábamos antes falando de Desván de los Montes, non? De Roberto Varela, que agora é embaixador en Uruguai. Pois inventaron iso, non? Entón había aí un lobby de xente que do mundo da filosofía, que non eran daqui, e que convenceron para establecer ali un lugar de pensamento, de reflexión, xa vos podéis imaginar, sobre a convivencia, sobre a paz, sobre todas as palabras bonitas, non? Bueno, hoxe en día é a illa da desmemoria, é a illa do esquecemento, realmente é a illa do esquecemento, porque mesmo, bueno, aparte de que eliminar cantidade de actuacións que se fixeron ali, tras unha exposición que se chama precisamente a Illa da Memoria, que eliminaron da illa, nas visitas que fan, por exemplo, que organiza neste caso o Concello de Rondela, hai moita xente que queda pasmada porque tiña ido outras veces e agora prácticamente non se lle fala para nada dese capítulo, desa parte da historia da illa, cando foi campo de concentración, lugar de terror. Porque claro, non é que a xente estivese ali presa. Eu falo das noites da Raposa no libro. A Raposa chamaban os presos, eufemísticamente, a camioneta que chegaba á praia de Cesantes, escutaban o ruido do motor na illa, claro, de noite, chegaba ás 2 da madrugada. Entón baixaban os guardas civis, os cívicos, os falanxistas, ian á illa, despertaban os presos que estaban dormindo nos barracóns, facíanos formar e empezaban a decir nomes. Claro, decían Manuel, ou Eduardo, ou Andrés. Entón, cando escuitaban o seu nome, aquí era o terror. Sabían que cando chegaban pola noite era para sacar a 5, a 6, a 7, a 10, que aparecían o día seguinte asasinados nunha gavia, nunha cuneta. E hai un diario, que é un documento absolutamente excepcional, que aparece reflectido aquí nos capítulos do libro, de Bienvenido Lago, que foi deixando o registro día por día, iso tamén é un acto de moito valor, de todas esas sacas que facían da illa, de toda a xente que aparecía asesinada. E hai un documento que desgraciadamente desapareceu para a historia, que foi o diario que escribiu na illa Xoán Carballeira, que era un xornalista excepcional, político tamén do Partido Galeguista, alcalde de Bueu, nesa primavera do 36, que mataron tamén o 17 de abril de 1937. Estivo preso na illa 4 meses e escribiu ali un diario. Ese diario conseguiron sacalo despois de matalo a él, as amizades, foi parar as mans da súa moza, que tempo despois, por medo, acabou queimando. Imaginade o valor dese documento. Pois ben, esa é a historia de San Simón, esa historia que están ocultando agora estes señores que nos gobernan. Pois, Luís, en primeiro lugar, parabéns a Jesús por o libro e por todo o traballo que hai alrededor ou anterior, claro está, a esta publicación. Eu penso que pode, a parte deste período concreto, que xa é de ser ben significativo, mas eu penso que pode moi ben, que contribuirá. Eu vou ler rapidamente, claro está, xa coñezo ademais algunhas cousas túas escritas nesse sentido, pero digo que penso que pode ser moi útil para contribuir á reescrita necesarísima da historia xeral de Galicia, non antes e non despois, non únicamente 36, 39 ou anos 40, senón con todo o anterior e no inmediato, no posterior realmente. É dicir, é unha reescrita ou unha reescritura, é imprescindible que hai que pasar. Eu, por exemplo, tamén... Non, nada, que me acordou agora ao respecto do vídeo e das citas que utiliza,
que se queres se che útil ou significativa, se quixeres engadila ou terla en conta, claro, hai unha da Rosalía de Castro que é absolutamente lapidaria, e xa de 1884, que é o silencio irmão da morte. É tal cal. Está nas orellas del sal, pero non alteramos nada se anosamos en galego, que é tal cal, a túa tese, claro, que é o silencio irmão da morte, e eu non quero, meu Deus, que a miña patria morra, etc. Pode ser longa ou breve, non? Pode ser coller, son os versos finais de Jamás, do poema que comeza Jamás, é un final absolutamente estremecente, porque ademais está escrito para o futuro tamén, está escrito para nós, e entón é tal cal, xa digo, ou a breve ou a e parabéns de novo. Sí, lo que decía Pilar sobre o antes, porque a veces tampouco temos unha visión suficientemente nítida, é unha imaxe moi borrosa do que pasou antes. Con respecto a Alexandre Bóveda, por exemplo, eu reivindico moito o seu labor como, isto non queda moi ben, pero eu reivindico moito o seu labor como empresario. Alexandre Bóveda mataron con 33 anos, e doulle tempo a crear a Caixa de Aforros de Pontevedra, a traballar na misión biolóxica, a organizar o servicio de recaudación da Diputación de Pontevedra cuns criterios progresistas, de redistribución da fiscal, aparte de todo o traballo político que fixo, fundamentalmente despois da debacle do 33, cando relanzou e reactivou o Partido Galeguista con moita fortaleza. E fixados o 28 de abril de 1936, 28 de abril de 1936, é dicir, 4 meses antes de ser asesinado, de que o matasen, Alexandre Bóveda fundaba en Vigo o Laboratorio Bioquímico Miguel Servet, que foi realmente máis obra de un compañero seu do partido, que era Ramón Obello, un médico compostelano. O Laboratorio Bioquímico Miguel Servet era unha empresa, podemos dicir, farmacéutica, que se baseaba no aproveitamento das propiedades médicas, medicinais das plantas, seguindo a tradición popular. E, claro, no Consello 36 matan a Alexandre Bóveda, Ramón Obella marcha exiliado a Portugal, e ali, no ano 37, funda unha empresa que se chama Celtia, no exilio, en Portugal. Volta para aquí e Celtia convértese no que foi. Imaginade a Galiza que se estaba creando nese momento en múltiples campos, no ámbito científico, no ámbito cultural, no ámbito literario, no ámbito económico, no agrario. Había cantidad de proxectos en marcha, no educativo. Todo iso tronzouno, aniquilouno, destruiuno o fascismo. Esa foi a Galiza que puido ser, e a Galiza que temos a obriga tamén política, ética, de seguir e intentar construir hoxe, que é a mellor homenaxe que lle podemos facer a todas estas persoas, ser fiéis ao seu legado e ao seu labor, e a súa loita e ao seu sacrificio. Pois esa é a Galiza que estaba nacendo en abril, ou a Galiza que estaba creando en Bueu Xoán Carballeira. Pero bueno, hai que sair daqui cunha mensaxe, cunha espírito combativo e non terrorista, por suposto. Alguna cousa? Sí, sí. Me quería cortar as persoas que teñen menos ocasión de falar en público do camino. Eu sí quería sumarme en todo caso aos parabéns que non de dar Pilar, porque é unha cuestión obvia, o sea, non... É de Pontevedra, entón, Carlos. Entón, non... Pois, aparte desta cuestión, hai algo que, unha reflexión que fala un pouco fío de aquí do visual que lanza un pouco sobre os presentes e tamén sobre todo outro día que participamos en Pontevedra e outros moitos deste TO, e é a relativa ausencia de xente por baixo de 40 anos, en algúns casos por baixo de 50 ou de 60. O que se me permitiría dizer é que tenemos que fazer un esforzo todos na liña precisamente do que acabamos de marcar, porque o mellor que podemos facer é recuperar ese legado e construir, terminar de construir esta Galiza que ficou totalmente truncada por o fascismo. E, por tanto, o que se me permitiría dizer é que tenemos que facer un esforzo todos na liña precisamente do que acabamos de marcar, porque o mellor que podemos facer é recuperar ese legado e construir, terminar de construir esta Galiza que ficou totalmente truncada por o fascismo.
sermos capaces, que ben sei de transmitir a xeracións máis novas, precisamente toda esta tentativa, non? Este espírito, porque un observa nos últimos tempos e como cada vez se vai, de alguna maneira, achicando e diminuindo cada vez máis a participación de xente máis nova. Moita da cal, que somos docentes sabemos bastante ben, pois non teñen nin a menor noción, moitas veces, destes aconteceres. Pero non por nós, lógicamente, é a nosa responsabilidade de transmisión de todo isto. Mas non deixa de ser realmente unha ruda adversidade urgente que temos por diante, non? Sermos capaces de transmitir aos máis novos, porque estou vendo que nese terreno estamos tamén, a certo punto, perdendo moitas batallas. Bueno, pero iso é algo ben pensado, deseñado e dirixido desde o poder, precisamente, non? Que haxe esa ausencia de coñecemento da historia, da verdade. Nós temos a experiencia tanto no programa que facemos no Concello de Pontevedra da Memoria das Mulleres, con exposicións e outras actividades para o ensino, como Monse, por exemplo, tamén que ten unha conferencia sobre a represión sobre as mulleres que estamos facendo nos institutos, e que hai moita receptividade no alumnado. E eu recordo, cando estivemos no goberno da Xunta, tiñamos o Consello da Memoria, e unha das liñas que intentábamos poñer en marcha era un programa de colaboración, que foi tamén proposta de algún sector que estaba nese Consello, un programa de colaboración co Consello de Educación para que o contido, a memoria histórica, o coñecemento da historia, desta parte da historia, tivese presentar un currículum. Non houve ninguna colaboración en resposta por parte da Consellería de Educación dirixida por profesor. Entón, claro, esa é unha parte clave, que no currículum apareza o coñecemento da historia, e as materiais, e as actividades, e as posibilidades de que o alumnado coñeza, porque se yo presenta, se chegas ao alumnado, realmente hai certa receptividade, sorpresa, hai moita ignorancia, moito descoñecemento, cando ensinábamos exposicións, e logo parecía alucinante que aparecesen ali fotografías de mulleres rapadas, non? Que foron... Entón, o problema é chegar ao alumnado, e hai creo que un deseño claramente feito para que non chegue este coñecemento en currículos, non? Pero bueno, iso non quita que teñamos que dar a batalla e intentar chegar a ese público que é fundamental, tamén con formatos a veces novos ou diferentes. Ahora nos estamos traballando, por exemplo, con cómic e con outros materiais tamén para intentar contar esta historia, estas historias das mulleres pontevedresas tamén en outros formatos que poden chegar ao público máis novo. Bueno, pois nada, agradecemos moito a vosa asistencia e seguiremos vendo nestas actividades.